É paradóxico, pero naceu como a celebración do ascenso dun equipo de fútbol que non chegou a ascender. O primeiro ano, bueno, foi un festival moi pequeniño, 4 bandas, todas amigas, casualidades da vida, chove, tuvemos que suspender na praza, celebrámoslo na Comunidade de Montes, e así, bueno, foi aceptable. Éramos un grupo de amigos, pero un grupo interesante. A ver, nós sempre decimos que fomos facendo o noso peto, somos unha asociación, facemos todo sin ánimo de lucro, o grupo foi medrando, eso axudoulle moito ao festival, porque tiñamos outras opcións e, sobre todo, tiñamos máis capacidade de traballo para conseguir máis pasta, por falarlo de alguna maneira, e aforrando pouco a pouco. O salto grande pegámoslo o ano anterior, que xa nos pasamos a 2 días, xa fixéramos unha aposta importante hai 2 anos, digamos, incrementando o orzamento casi un 300% e, bueno, o ano pasado incrementámoslo un 400%, unha cantidade brutal. Nos centrámonos en moito máis que un festival de noite, senón para o noso día é a parte casi máis fundamental co propio festival en sí, as actividades de día, desde a Normadiña aquí, digamos, un apartado para os nenos para que vivan tamén a música do propio festival, que é as xeracións vindeiras, claro, evidentemente. Pois, como chegar teatro, clown, todo o que é a cultura, e a nosa cultura, a cultura galega, pois poñelo como referente en 2 días, nun fin de semana neste caso, venres, sábado e domingo aquí en Combarro, no último fin de semana de agosto. A ver, nenos este ano hai desde un concerto específico para nenos, que, bueno, é Uxía Molona e a banda Lambona ou algo así, porque sempre dividas aí ao final no nome. Hai talleres durante todo o día, van ter un espacio onde van poder probar a tocar instrumentos, crear ritmos, teñen o primeiro día, xa os xoves, porque en verdade o festival sempre, os xoves arrancamos con unha pequena actividade, teñen unha actividade tamén infantil, un contacontos que tamén incluye música, é un xeito de vincularos, e de feito, bueno, todo o festival en sí está feito para que un público familiar de todo tipo poida ir a él. Entendemos que é a xeito de chegar a cultura a todo o mundo, é unha aposta realmente por esa cultura e por esa música galega. Nós consideramos que apostamos, nós temos máis de un 90% das bandas que veñen son galegas, o cual é unha cifra xa bastante importante. É máis pola música en galego, ademais, que é outro dos obxectivos, non? Fomentar a nosa propia música e que ve xente realmente, sobre todo das bandas, que vexan que teñen posibilidades, que teñen espacios onde poder tocar e festivales onde, bueno, poder mostrar o que eles fan. Por que Combarro? A ver, Combarro, eu creo que calquera persoa que estea en algún momento enamórase del, é un clave perfecto, un núcleo pequeno que ten prazas moi pequenas e che dá posibilidades de facer diferentes actividades durante todo o día sin necesitar un público moi amplio. Temos unha praza pegada ao mar que é brutal, eu creo que hai poucos entornos que se presten tanto para realizar un evento. E non somos daqui, nós temos un estudio de impacto do ano pasado, que nos fixo un economista externo, e as cifras son importantes. Os negocios cheganse a quedar sin suministros. Falamos de que venden o récord de ventas de moitos negocios foi o ano pasado, coincidindo co propio festival, o sábado do festival. Hai unha moi importante chegada de xente de fora, xa non moitas veces tanto internacional, non o propio turismo a nivel país, a nivel galego, que xa chega a Combarro eses días. Non, nós temos un objetivo moi claro, consolidar o festival na cifra actual. De feito, este ano baixamos algo a promoción a estas alturas, ao final sí que pegaremos un arreón, porque non buscamos tampouco crecer tanto que Combarro non sexa capaz de soportar ese número de público. Aquí estamos nun entorno protegido por patrimonio e que debemos de conservar, e tampouco as masificacións son as idóneas, nin siquiera a xestión do propio festival é o idóneo, non se trata de ter miles e miles de persoas e non é capaz de traballar con tanta xente, senón un público máis selecto que queira acudir ao festival, evidentemente, e todo aquel que queira acudir ten cabida no festival, pero sí que intentamos limitar máis, digamos. Si superamos o ano pasado, o mellor incluso é un pouco insostible no tempo. Eu creo que o camiño dos festivais cada un decide o que quere ser. Nós tamén temos de peculiar eso, que somos unha asociación, aquí temos exemplos alrededor, que son asociacións tamén, e que o mellor non miramos tanto o lucro en sí, senón buscamos outro tipo de cuestións. Cada un toma decisión sobre o que quere facer co seu festival. Hai un xeito de disfrutar moi claro, que estar nunha tenda de campaña, que todos o fixemos,
beber hasta as 12 da noite e virte ao concerto, saltar cos cabezas de cartel, tomarte unhas copas e volver. E hai outro xeito de intentar disfrutalo e que é algo que nós intentamos fomentar, que é chegar a xente, que a xente se veña e que disfrute do entorno, que sepan onde están. É dicir, eu sempre poño un exemplo e podo poñelo o meu persoal. Eu estive en Ortigueira e estuve de dúas maneiras distintas. Unha vez no camping, a morrer, e casi non recordas nin Ortigueira, e outro xeito de disfrutar Ortigueira durante o día, non? Pois, o exemplo levo aquí. O intento é que a xente se veña ao festival e disfrute do festival durante todo o día e non só se veña a noite. Evidentemente non hai o mesmo número de persoas, porque logo con barro non seríamos capaces de andar. Tampouco esa é a intención, pero bueno, sí que intentar que a xente se achegue e que se quede aquí a disfrutar do día e que disfruten realmente do que é o pobo e da cultura. Facendo unha puntualización e de algo que estamos moi orgullosos no festival, son, por un lado, das medidas medioambientais que introducimos no seu momento. Levamos 4 anos con elas e alegro-me de que ahora incluso algunha rede por aí de festivais se acolleron este ano as medidas que algúns xa viñamos practicando dende hai 4 anos. Non é só o festival, é dicir, tens que estar concienciado do espacio que ocupas, de que o espacio non é teu, senón é de todos, e esa é unha das medidas. E a segunda, bueno, un ecovaso que puxemos neses momentos tamén, hai 5 anos por aí en marcha, que hoxe en día prácticamente está estendido. Non fomos os únicos, e incluso algún aniño antes, bueno, fomos dos pioneiros e que hoxe en día xa está estendido prácticamente a todos os festivales e, bueno, son dúas medidas das que sempre nos sentimos orgullosos. Nada máis, invitaros a todos a participar do festival e a vos tamén, que esteades.